Día 3 ensinando vos xéneros de música petardos. Ose, Full Flavor. Full Flavor nace no 2015 coa saída do tema de mesmo nome feito por Caretos. Non obstante, o xénero non creceu e se desenvolveu ata a acollida que lle deu a comunidade de Touhou. Un xogo de matar seres todopoderosos con brusiñas moi lindas. O xénero básase na mistura de tantos subxéneros como te quepan nun mesmo tema, facendo misturas orgánicas e logrando así que nunha mesma canción te entren dende reggae ata metal, pasando por uptempo ou por hardstyle ou todo o que te podas imaginar. Este é o meu xénero favorito, así que as recomendacións de artistas que eu che podo dar son Camelia, Kou e Rick. Este último, de feito, é o meu artista favorito de todos os tempos. Así que xa sabes, a escoitar Full Flavor. Eu son Lil Polo a Feira e isto foi